Bueno, aquí estamos, Fabián e Leda. Vamos a falar en Radio Voz. Aquí temos os nosos cascos, o micrófono. Hola, que tal? Perdonad, como estáis? Está moi ben. Está moi ben isto. Bueno, pois vamos a falar. Hay una cuestión de, yo diría Voces de A Coruña, con Pablo Portabales. Que somos parte de las raíces de donde nacemos, ¿verdad? Entonces, pensando en esto, se nos ocurre una canción. Qué difícil cantarle a tierra madre que nos aguanta y nos vio crecer, y a los padres de tus padres y a tus hijos los que vendrán después. Si la miras como a tu mamá, quizás nos cambie la mirada y actuemos como el que defiende a los suyos y a los que vienen con él. La raíz de mis pies yo sentí, levanté la mano y vi que todo va unido, que todo es un ciclo, la tierra, el cielo y de nuevo aquí. Como el agua del mar a las nubes va, llueve el agua y vuelta a empezar. Oye, yeah. Grite, grite, uno no lo ve. 10 de la mañana y 27 minutos del temporal, Loreto, de esa alerta naranja que tenemos en el mar, pues nos deja Fernando Molezún empapado, ¿no? Que se ha mojado, Sí, se ha mojado. Acaba de empapar, le cayó una de esas olas. Estaba entregado a la causa, ¿no? Es un reportero tan entregado como torpe, ¿no? Porque, quiero decir, vamos a ver, o sea, entregado sí, ¿no? Porque se ha tenido que ir a cambiar a casa. Le ha pasado una ola por encima. Una ola por encima, sí, está perfecto, está perfectamente, ¿no? Pero un poco torpe es, quiero De estas decir. que están saltando el dique de abrigo. Él Sí. estaba allí cubriendo, lo lleva desde primera hora allí, pum, va, está empapado, se ha tenido que ir a casa a cambiarse. Sí, de verdad, de verdad. Bueno, pobre, la verdad, espero que no se resfríe. Ese trabajo es esclavo, pero también es fantástico, ¿no? cuánta gente puede decir que trabaja en algo que un día llegas a casa empapado de lluvia, otro día empapado del mar, otro día sudando, llegas distintas formas de empape a casa. Sí, es sí, no, diferente. Sí, se mete en el tema a fondo. Sí, desde luego. Bueno, pues vamos a estrenar nuestra sección de hoy de voces sin plásticos y tengo que Y lo has hecho mal porque Sí, no sí. tienes la botella de plástico otra vez encima de la mesa. Observen ustedes como la compañera de Portabales tiene una botella de cristal y aquí este hombre no se da concienciado. Mira que estamos todos los miércoles con las voces sin plásticos. Espera, y estoy ala. concienciado. Lo que pasa que tengo que, y estamos en, yo estoy intentando hacer lo que hace mucha gente, que llega al súper y dice, ostras, La me bolsa. olvidé la bolsa de tela y no me queda más remedio coger una de plástico. Poco Yo a estoy poco. en este tipo de gente, voy a ver si el miércoles tras miércoles consigo traer mi botellita de cristal, que no sea o de material reciclable, que no sea de plástico, aquí a la emisora. Lo voy a conseguir, ya verás, Bueno, Loreto. ojalá, te animo a ello. Bueno, tenemos aquí a gente del CEIP San Pedro de Visma. Sí, señor. Sí, están, Que están el de santo el mismo día que yo. San Pedro y San Pablo. Sí. Está el profesor Fabián Canosa. Hola, Fabián. Hola, Buenas. buenos días. Y dos alumnos que son muy habladores, me encanta. Habladores hasta ahora. Ahora Sí. cuando se pongan el micrófono ya veremos si lo son o no, ¿eh? Porque tú coges a un niño hablador, le pones un micrófono y lo conviertes en mudo. A ver, Artay Miragaya. Hola, Artay, ¿qué tal? Que tienes hasta un canal. Sí, canal Artay. Pero en YouTube. Sí. Pero ¿y cuántos años tienes tú? Teño 11 anos. Tes 11 anos, e de que falas no teu canal? Falo moito sobre lingua, tamén viaxes, toco piano, moitas cousas. Bueno, Artay trouxo a súa cámara, que o saibas, Pablo, porque ten aí a cámara para facer vídeos e contalo todo. A ver logo que dis. Artay, digo, que me estás asustando un poco con todo lo que haces, ¿eh? No te creas, ¿eh? Estás Oye, abrumando Artay, a portada. Estoy viendo aquí tu vídeo, tengo el canal Artay. Tienes camiseta que pon canal Artay? Sí. Tes a cámara, e tes 11 anos, non? Sí. Eu teño un rapaz de 11 anos, vou a chegar a casa e empezar a bofetadas con el. Non ten ni canal de YouTube, nin ten nada. Eso é acoso, agresión, Bueno, violencia, é unha non. forma de Hai nenos diante. No, no, unha forma de decir, vou a castigar. Bueno, imos presentar a Leda Tinaquero, que ten un nombre fantástico. Leda, Leda de feliz, Sí. de contenta coa vida, non? Leda, Sí. cun sorriso como que tes, tiñas que chamarte así. Sí. Que tal, Leda? Benvida á radio. Pues estoy muy bien, yo también, encantada de estar aquí. Estás contenta, non? Qué maravilla. Pues sí que hablan bien, ¿eh? Sí que hablan bien. Sí, que A son ver, de los que hablan. Bótalle unha man ao planeta. Sí. A ver, contanos, Fabián, contanos este proxecto. Bueno, pois este proxecto non nace este curso, sino que xa leva anos traballándose con esta concienciación de non usar plástico, de reutilizar moitos materiales que temos no día a día. Pero en sí este proxecto, que teño que dicir que está levado da man de Xulio, que é o profesor. leva tempo no colexio traballando sobre isto, é o titor de Artai e Leda. Este proxecto, o que intentamos facer durante este curso pois é pensar a nivel global e actuar a nivel local. Actuando no noso ámbito, que é a cidade da Coruña, e concienciando sobre a limpieza do noso entorno dos plásticos, darlle un segundo uso a eses plásticos e incluso a non usalos. Como falamos ahora a empezar aquí a entrevista, pois vimos como hai que usar botellas de cristal e non de plástico. E iso é o que intentamos tamén un pouco no colexio cas merendas, que traian merendas con, se é de plástico, pois con tuppers de plástico que son reutilizables, se é con botellas, pois botellas de cristal ou plástico reutilizables, sempre pensando en non usar o plástico e, eso sí, si usamos, pois darlle unha segunda oportunidade. Como lle damos esa segunda oportunidade? Pois por medio de xoguetes que podemos construir no cole, por medio de macetas que se poden construir para poñer as nosas plantas no cole. Bueno, moitas actividades que estamos a traballar. E, como onte nos chegou un golfiño de aceiro, no que vamos a recubrilo dunha especie de rede de malla, no que donde poñeremos todos os plásticos que collemos polo entorno do cole e tamén no cole, xunto cos tapóns que estamos co proxecto de tapóns solidarios, poñerémonos todos nese golfiño para que se faga máis visible o que impacta os plásticos no día a día no noso cole e do noso entorno. Claro, como foi a estrella desta semana, pois había que dicilo. Era o proxecto inicial era unha balea, pero ao final os do Instituto Someso do ciclo de soldadura axudáronos aí e fixéronos un golfiño e xa está alí na entrada do cole para... E ides ir botando no golfiño todo o plástico que recolledes, sí, non? Ah, esa é a idea. Pouco a pouco. Porque xa empezaron neste principio de mes, empezou os cursos de primeiro de primaria a recoller plásticos todo no patio, máis no entorno do centro. E sí, puxámonos en caixas para que fora visible todo o plástico que temos no entorno, pero eu creo que queda máis visible e máis bonito nese golfiño que queda máis curioso e vese máis ese efecto. A ver, Leda, a ti que te sorprende de todo este proyecto? Que estás aprendiendo con este proyecto? Pois que hai que actuar ya porque se nos acaba el tiempo y eso, todos esos plásticos acaban en el mar, haciendo islas inmensas, más grandes que Galicia, de plásticos y plásticos, toneladas de plásticos que acaban ahí y al fin y al cabo los peces lo acaban tragando y esos peces nosotros los comemos y también nosotros acabamos tragando ese plástico. Bueno, lo tienes muy claro, estás muy concienciada, da gusto escuchar a Leda. Imposible explicar la situación actual del planeta en menos tiempo y con mayor precisión, ¿no? Sí. De verdad. Y Arta, ¿y tú cómo lo explicarías? ¿Por qué es importante este proyecto para ti? A ver. Bueno, porque o planeta hai que coidalo porque si non vamos a contaminalo todo, é malo pra nós porque non vamos a poder vivir dentro de pouco, nos podemos chegar a extinguir porque un dato, comendo peixe unha vez ao mes, en un mes comemos unha tarxeta de plástico. Me está dando mal rollo eso. Sí, comemos unha tarxeta de plástico. Entre todos os microplásticos que comemos acabamos comendo unha tarxeta de plástico. Si comes unha vez peixe... No, en todo o mes. Sí. Sabes, na media do que come a xente peixe, pois comes unha tarxeta de plástico. Unha tarxeta de crédito, así. Sí. Carai. Pues me dejas impactado, con ese tema, con ese tema. Sí, que aparte Artai está máis afeito así a divulgar estas cousas, por eso ten o dato, el ten o dato, el xa vén co dato na cabeza, porque como ten o seu canal de YouTube, o canal Artai, pois el está acostumbrado a, de feito, non sei se quererá ser... Quen te sigue no canal Artai? A ver, me siguen no canal, teño 450 suscriptores, en Twitter tamén teño 1000, bueno, pois me sigue bastante xente, moitas veces noto como que se entres nun bar así, normalmente en Compostela máis, Notas como que a xente te mira, sabes, como que se falan, pero nunca te din nada. É moi curioso, moitas veces me recoñecen de repente. Es celebrity, eres un Sí, Un influencer, un influencer. Teño un vídeo con 10.000 visualizacións que, bueno, sabes, que comezou a subir de repente. E bueno, pois xa, sabes que xa hai moitísimos comentarios. É o teu vídeo viral, Sí. non? Sí. Así é de que falabas nese vídeo. Sí, tamén estás un pouco acatarrao, sodes viral, pero de outra cousa, claro, sí. Oye, pero dime unha cousa, no centro, alí en San Pedro de Visma, te puntúan de alguna forma, porque ti, por exemplo, na actividades e demais, teñen que poñerte un 10, porque xa tes o canal de YouTube, eso te sube algo a nota. Non, non. Bueno, o único que me sube a nota é en música, como vou ao conservatorio, bueno, porque, sabes, é como un traballo extra, mo contan. Sí. Xo único, xa está. Sí que estás en sexto de primaria. Sí. E ti tamén? Sí. Sexto de primaria. Que tal vai o curso? Ah, ben. Os dá tempo a todo, tantas actividades, estar implicado neste proxecto Bótalle unha man ao planeta, no teu caso ir ao conservatorio, ter o canal de YouTube, ti que máis? Ti seguro que montaches unha empresa xa, seguramente. Yo voy a gimnasia rítmica. Sí? Sí. E onde vas? A Ximnasia Coruña. Hacen todos os rapaces. Estos chavales están moi bien preparados. Non sei onde sacan o tempo. Eu tampouco, eh. A ver, pero falemos dos plásticos, que é o sentido da sección. Que plástico dos que recollestedes estes días ou este curso vos chamou máis a atención, non? De decir, buah, que fuerte, mira todo o que se recolleu aquí. A ver, Leda, por exemplo, que te chamou a atención? Es que hay de todo, hasta tetrabricks que tiran de los zumos, te puedes encontrar incluso cepillos de dientes, que yo tengo, o sea, me he encontrado incluso yo, y es que de todo, o sea, hay mogollón de cosas que dices, o sea, ¿qué te cuesta ir a una papelera y reciclarlo? Exactamente. É que sobre os bricks, bueno, os envases de zumo, de Atimeles e todo eso, é moi curioso porque nós no cole facemos compost para despois facer plantacións. É moi curioso que no compost, despois de un ano, 2 anos, cando vas a recoller ese compost, ves como os envases de Actimel e todo eso, pois aínda siguen aí, despois deses 2 anos. E eso tamén aproveitamos para que os nenos o vexan e que Que o plástico tarda en descompoñerse, claro. en degradarse ata desaparecer, tardan anos, miles de anos. Sí, sí. Os de primeiro Sí. foron con unha caixa, sabes, como as de froita, en 15 minutos encheron a caixa de plásticos completa, en 15 minutos. Uf. Pero que facedes? Recollida saídes ao mar, á praia ou cada un pola súa conta na casa ou como facedes? No, por ahora solo, bueno, está claro que cada un na súa casa, no seu tempo libre tamén facemos que fagan eso na casa, pero no cole o que facemos é coller os plásticos que temos no patio e tamén polo entorno próximo do cole, que hai bastante campos de herba por alí, e bueno, temos bo espacio pa coller polo entorno. E o das playas, pois está dentro do proxecto, a ver si no segundo ou terceiro trimestre podemos salir a unha playa a recoller con algunha asociación ou algo deso. Estamos aínda tratando ese tema. Bueno, aparte hai que decir que este proxecto, Pablo, está dentro de Voz Natura, eh? É un dos que se están a facer este ano dentro de Voz Natura. Non sei se participaste des anteriores edicións, sí, non? Sí. San Pedro, este de San Pedro de Visma son xente sempre implicada, non? De sempre, non sei se incluso alguna vez tuvistes premio alguna vez ou non. Non o sei. Non sei, eu é o segundo ano que estou no cole, por eso digo que Xulio, o profe deles, é o que leva anos con isto. Sí. A verdad que neste aspecto que se traballa bastante ben. Bueno, Artai, próximos proxectos que manexas? A ver, pois cada vez, a ver, no canal de YouTube estou, sabes, cada vez antes grababa con móvil, ahora con cámara, sabes, pero vas mellorando un pouco. Sí, mellorando o tema, sabes? A edición e tal, pero, sabes, nada máis agora, xa fixen moitas cousas. Como te chamas en Twitter? Artai Miragaia Valencia. Con todos os dous apelidos. E ti, Leda, tes redes sociais? No, yo no tengo. Yo tengo Hangouts, que sirve para hablar con tus amigos. Sí, Hangouts, sí. Sí. Vale, oye, y despois en casa militáis en lo de sin plásticos, es decir, intentáis ir con vuestras familias al súper, a la tienda con bolsa de tela, con carrito, que no haya esos plásticos en casa, separáis, recicláis y todo eso, ¿lo hacéis? Sí. Sí. Yo lo intento. Y de hecho mi padre me dijo que tenemos que hacer una quedada con los de clase para recoger plásticos por toda la zona de subiendo al colegio, porque vas mirando y es que eso, te encuentras de todo. Bueno, pues oye, pues a ver si se pone en marcha, si es transversal, ¿no? De hijos, padres, centros escolares y la sociedad, eliminamos esos Con rapaces así tan concienciados, o futuro está asegurado, eh? Así sí que sí, así sí que se pode. Bueno, pues Fabián, que muchísimas gracias, moitas grazas, de verdad. No, gracias a vos invitarnos aquí. Bueno, quería aproveitar tamén para co que dixo Leda, que das familias tamén queremos facer actividades en común, como darlle segundo uso a estes plásticos que hai polas calles, polo cole. Tamén é unha das actividades que está dentro deste proxecto. Bueno, tamén vamos a facer dentro de pouco, no segundo trimestre, unha recollida de plástico, sobre todo de botellas de plástico, traelas todos da casa, si as teñen na casa, esperemos que non as usen, ou por onde podan collelas, traelas ao cole, ver que o que ocupa ese plástico, e facer nunha xornada, pois, estruchar todo ese plástico para que vexamos tamén o efecto que ten no transporte da basura, do plástico, que estruchando todo o plástico poden levar nun solo viaxe a toda a basura, para que eles tamén estén concienciados do daño que fai o plástico non solo en telo no contenedor, sino no transporte que se gasta, nas emisións que pode contaminar todo ese transporte. Moi ben, pois Fabián, moitísimas grazas, e Artai e Leda tamén, moitas grazas. E a que hora tedes clase? O que tiñedes agora? Creo que lengua, non? Sí, porque tenemos que repasar para el examen. Claro, estáis con los exámenes de la primera evaluación, ¿no? Claro. Sí, claro. Sí. ¿Y a qué hora entráis? ¿Y la siguiente clase a qué hora es? A la 50 minutos, a ver, acababa ás 9:50, 50 minutos, bueno. 10:40, está acabando, agora vai empezar outra, non? Mira, Artai puxo hoxe pola mañana no Twitter: hoxe estou representando o CEIP Plurilingüe San Pedro de Visma a Radio Voz. Saio hoxe polas 11:30, bueno, saíchedes unha hora antes. Sí. Polo menos na edición da Coruña, que non estou seguro. Sí, na edición de Voces de A Coruña. Moi ben. Moi ben, moi bueno, ben. Gracias pola xa te seguimos, promoción. Gracias, xa te seguimos. gracias. A ver que dis logo de nós no canal, eh? Artai Sé benévolo. e Leda, de 11 anos, e tamén moi implicados en eso de botarlle unha man ao planeta. Fabián Canosa, coordinador do proxecto, moitísimas grazas. Moitas gracias a vos. Gracias, chicos. Gracias. Gracias, a seguir así traballando. 10:43 minutos. Que vienen con él, la raíz de mis pies yo sentí, levanté la mano y vi que todo va unido. Bueno, despois de acabar en Radio Voz, aquí está Leda. Hola. Bueno, pois aquí está a redacción da Voz de Galicia. Nunca estuve aquí. É todo cheo de papeis. Está moi curioso que nunca estuven. Fixádevos aquí, están os resultados electorais, pegados nun corcho para publicar despois. Moi peculiar.